No programa de Noite Boa aproveitamos, como todos os anos, para falar dos descubrimentos máis importantes do ano. Daquela falábamos do achado por segunda vez das ondas gravitacionais que foron o descubrimento do ano para a revista Science. E afondando na nova, mirando e relendo a nova, decatámonos que esa portada estaba feita por Álvaro Baliño. Álvaro Baliño, moi boas tardes. Hola, que tal, Manuel? Boas tardes. Moitas veces comentamos que algúns investigadores galegos pois chegan a publicar en Science, en Nature, ou poden chegar a ser a portada. Neste caso, a portada é túa, pero a portada é o deseño. Así é. É a representación visual do que vías comentando, das ondas gravitacionais, o que para Science foi o Breakthrough of the Year en 2017. Foi a representación desas ondas gravitacionais, o choque desas dúas estrelas de neutrones, e querían facer unha representación non tan ao uso do que son ser este tipo de representacións visuais. Para que non vira aínda esta portada de Science, é un dibuixo totalmente xeométrico, onde aparece unha espiral, as dúas estrelas de neutróns e un feixe de luz que sai, que ademais ten, non sei, un certo aire de Nadal. Non sei se iso foi intencionado ou non. Bueno, hai un pouco diso, e ese foi tamén unha das cousas que, por un lado, a eles gustáballes, e por outro lado, daballes un pouco de... Bueno, de que yo fixo pensar un pouquiño máis, pero eu creo que, a fin, todos estivemos de acordo en que funcionaba moi ben para ambas cousas, non? Era o resumo do ano, saía en decembro, e ademais tiña esa estética que podía evocar o Nadal, non? Álvaro Baliño é infografista e ilustrador. Recentemente desenvolveu parte da súa carreira, pois tanto en Madrid como en Washington. E ali traballaches para unha chea de xente, entre elas National Geographic. Así é. E se podo dicir que probablemente o cliente ou co que máis cómodo he traballado na miña vida, non estou exagerando. A verdade é que traballar con contido, co que che identificas, co que che motiva, é dicir, leva que des o mellor de ti mesmo, non? Teño ademais a fortuna de traballar con certa periodicidade, co que tamén desenrolas un vencello con eles, co que a moitos deles a considero amizades máis que clientes. E ese foi o fío polo que chegaches do National Geographic a Science. Como foi esa historia? Así é, pois a directora de deseño, Beth Rakauskas, coñecía o meu traballo de velo publicado na revista, contactoume directamente por correo electrónico dicindo que, bueno, seguía o meu traballo de cerca e que creían que o meu estilo podía ser adaptar o que eles estaban buscando para a portada deste número tan importante para eles. O Breakthrough of the Year é basicamente como así decirlo, no, o cuño que lle pon Science ao descubrimento do ano, non? É unha cousa moi importante para eles, non? Buscaban darlle un toque diferente, porque normalmente este tipo de representacións visuais, cando falase do cosmos e deste tipo de historias, son ser así un pouco, como decirlas, que sobresaturadas de ordenador, de 3D, CGI, como lle chaman tamén. Querían buscar algo un pouco máis sinxelo, que separase e que lle dese unha identidade propia moi importante, non? Casi así como crear unha sorte de branding para que esta experiencia pudese trasladarse non só na portada da revista, así como nas webs, nas redes sociais, e tivesen unha imaxe moi clara. E cando contactan contigo, xa saben o descubrimento do ano, xa está pechado esa decisión? Así é, e de feito tiven que firmar un contrato de confidencialidade para non relevar nin comentar nada a ninguén. De feito, non podía subir a imaxe nin as redes sociais despois de facela, nada polo estilo, porque para eles, como din eles, un big deal, non unha cousa, un asunto moi importante. Bueno, pareceume lógico, dende logo. Ti, bueno, traballaches tamén en público, aí tamén se facían moitas novas de ciencia. Como abordas este retro? Porque supoño que te terías que documentar, explicar hasta que punto tes que coñecer o que queres representar para poder facelo e poder facer unha portada como esta. Non, sen dúbida. Eso foi unha das primero acordar os plazos, porque
collíanos ao final do ano, son datas moi complicadas, moita xente viaxa, eu de feito estive viaxando tamén, e o seguinte foi, que me aportasen toda a información posible, e non digamos, nun paper moi abstracto, porque é verdade que a min non teño, digamos, os coñecementos suficientes que pode ter xente que traballa co tío en Science, como para entender, porque eu creo que para que podas representar algo, primeiro tens que entendelo perfectamente. Entonces, unha vez tiña claro a idea, a decisión foi ata que punto de abstracción chegamos, non? Porque toda a representación que se fai de eventos cósmicos teñe un grado de abstracción, teñe un grado de ata aquí representamos, porque hai moitas cosas que non se coñecen. Canto máis baixas da abstracción, máis xenérico pode ser, non? Entón, tampouco, digamos que compría ser moi detallista explicarlo todo. De feito, é que hai cousas que, por cuestións de escala e tal, moitas veces obvianse neste tipo de representacións visuais científicas, non? Búscanse unhas representacións que o que fan é que sea entendible. Neste caso é unha cousa un pouco diferente, non é unha representación visual ao feito, unha infografía do que eu traballo máis acotío, senón que é unha ilustración e busca máis unha representación estilizada, non? Deste fenómeno. E ademais ten, desde o meu punto de vista, un certo aire hipnótico, non? Porque todas esas xeometrías, todas esas liñas, incluso as estrelas, non? Parece que brillan máis esa confluencia no centro de todos. Non sei se eso tamén foi buscado ou unha percepción miña logo, xa, despois de ver que un paisano fixo toda esta portada. Eu creo que sí, é dicir, dende que chegamos á idea do motivo ata que se escollen as cores, os grosores das liñas, todo, vais elixindo para que todo funcione en conxunto, transmitindo esa experiencia, non? Non están postos os elementos ao azar, búscase, de feito, hai que deixar tamén un espacio para o titular, para todo ten que funcionar en conxunto, e a experiencia, esta hipnótica de que falas ti, a mí pareceme moi interesante, porque pese a utilizar elementos que sean xeométricos e que poden parecer de primeiras un pouco fríos, eu creo que a experiencia ten algo moi cálido, moi introspectivo, non? Desexamos que poder ver traballos teus, seguir vendos en revistas e publicacións de primeira orde. E moitas grazas por atender a chamada de Efervesciencia. Moitas gracias a vos.